A Sociedad de Infraestructuras e Equipamientos Penitenciarios e Seguridad del Estado vende a subicar por 2 millóns e medio de euros a construcción da nova comisaría de Ribeira empresa Obras e Servicios Gómez Crespo. A construcción comenzará a realizarse a finais deste de mesmo ano. Satisfación no Concello de Ribeira Anto anuncio de asudicación da construción da nova comisaría, unha actuación asudicada a empresa Obras e Servicios Gómez Crespo e cuso importe ascende a 2,5 millóns de euros. A nova comisaría será construída nunha parcela de 2.074 metros cadrados no lugar de Fontán. O Concello comenzará nos vindeiros días a realizar a esplanación do terreo para o inicio dos replanteos. A consecución desta infraestrutura ven a dar resposta a unha gran demanda en Ribeira, unha actuación que se veu posposta por diversas circunstancias. As novas importantes para este Concello é a confirmación do que é xa a xudicación da comisaría, o cual, unha vez máis, temos que agradecer os esforzos de todos os gobernos que fixeron posible esta obra e, e, polo tanto, o noso agradecimento en este caso ao Ministerio do Interior, que a través do seu Departamento de Infraestructuras e, e a través da empresa pública pois, e, licitaron esta obra, unha obra que se vai aos 2,6 millóns de euros, unha obra que foi adjudicada a Obras e Servicios Gómez Crespo, que é unha empresa ourensá, nos próximos días o Concello que vai a facer é eh, unha explanación do terreo para que xa se poda eh, facer os replanteos da obra da forma máis convinte e, polo tanto, bueno, eh, unha necesidade imperiosa de o que a nosa comisaría vai estar solucionada. O edificio contará con varias plantas e todos os servicios necesarios para o desenrolo da actividade policial. Entre outras dependencias, contará con oficinas de atención ao cidadán, DNI, estranxeiría e grupo local de seguridade de cidadá, espazos para a policía científica, arquivo, galería de tiro e armería, cabozos e bestiarios, sala briefing, administración e sefatura e o grupo operativo local. Nesta instalación tamén estará ubicada a vivenda para o comisario. Ademais, a nova comisaría contará cunha oficina da Unidade de Atención á Familia e á Muller esperanzas de que no ano 2022 a obra comenzará a finales deste ano, co cual, eh, lóxicamente, non podría estar rematada antes, pois que sea unha realidade e, ademais, Bueno, o proxecto ten absolutamente de todo de dependencias, desde dependencias dedicadas ao que é violencia de xénero, desde que é eh, galería de tiro, é dicir, en definitiva, leva absolutamente todas as demandas do que van a ser os responsables de sacar de bo uso a esa comisaría. ¿no? O resedor ribeirense destacou a elevada eficiencia da Policía Nacional en Ribeira, pese a non contar coa totalidade dos efectivos que precisa. Ruiz Rivas agarda que dende o Ministerio se vai a cumplimentando a dotación correspondente á Comisaría de Ribeira verdad que a Comisaría de Ribeira non ten toda a súa dotación cumplimentada e sempre nos gustaría a nós, igual que ao resto do Concello e a Ciudades de Galicia, seguir incrementándoas hasta o número que realmente debían compoñer a plantilla. Non? De todas formas, eu creo que A comisaria Ribeira, independentemente desas carencias que sempre se notan, pois creo que a súa eficiencia é das máis altas de Galicia, polo tanto, bueno, eso eh, de alguna forma está a non deixar ver esa outra necesidade que é o aumento de personal como creo que merece. A obra de construción da nova comisaría de Ribeira está previsto que comece a finais deste ano, cun prazo de execución posterior aos 18 meses.